Fina e María Isabel afánanse coas tarefas do día. Estou cubrindo fichas. Pareceme importante para a memoria e para todo. Participan nos talleres de memoria os que acode a veciñanza da parroquia chantadina de Santa Cruz. Axúdanos a pasar un pouquiño tempo que salimos da casa de facer outras cousas que estamos facendo. E vimos para aquí un pouco, tamén é un rato que pasamos. Todo nos gusta moito, tanto isto como a gimnasia, estamos encantados de todo. Xúntanse unha vez a semana no seu local social, onde hoxe recibían a visita da deputada de Benestar Social. A institución provincial colabora coa Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer, AFA Chantada. É unha entidade coa que colaboramos, teñen unha subvención nominativa para o funcionamento cotidiano e estable de todo o ano, pero quixeron poñer en marcha este programa que nos parece moi interesante, en canto que leva os traballos de memoria, os traballos de axilidade mental ás parroquias rurales. El medio rural está pouco atendido y tiene muchas necesidades y muchas ganas de tener actividades. Entonces nos dimos cuenta de que este tipo de talleres de memoria y después un poco de gimnasia le viene muy bien a mucha gente. Os obradoiros de memoria no rural celebranse tamén nos concellos de Carballedo e Taboada.